Libre o meu corazón, libre a miña alma. Que libre o meu pensamento, que se alza do ceo e descende da terra. Bo día a todas e a todos. Benvidas e benvidos a un novo acto de Mulleres en Acción Violencia Cero, este programa da Diputación de Pontevedra, promovido dende a área de igualdade, que cada ano chega a 25 concellos da provincia co berro máis importante, máis reivindicativo, o berro pola igualdade contra a violencia machista. E faino apoiando o traballo das mulleres da cultura, das mulleres artistas, das mulleres creadoras, que tamén teñen moita máis dificultade para amosar o seu traballo, para estar presente nas programacións culturais, para estar en coleccións de arte, para estar no lugar que lle corresponde por dereito. Por iso, con esa doble vertente, a loita contra a violencia machista a través da experiencia, da participación e da implicación cidadá e a visibilización das mulleres artistas, este programa chega a 25 concellos cada ano ocupando o espazo público, como hoxe estamos aquí no Concello de Redondela, ocupando o espazo que está no centro, que nos pertence por dereito e que temos que reivindicar dende a seguridade de que este espazo tamén é noso. Agradecer ao Concello de Redondela un ano máis, porque xa son varios que estivemos aquí. Sabemos que é un concello feminista que traballa en prol da igualdade os 365 días do ano e sempre nos acolle con implicación. E agradecer a todas as artistas que en máis de 100 accións levan sumando o seu traballo a este programa que xa é emblema, que tratamos de que algún día non se teña que facer porque o noso título sexa real, ese violencia cero. Agradecervos a todas e a todos vos que estedes aquí. Sabemos que toda a sociedade ten que facer parte desta loita, facer parte non soamente aquí hoxe, senón
ser axentes, sementes desa igualdade e transformar os nosos pequenos espazos. É a única forma de que algún día consigamos ese violencia cero. Para este programa tamén é moi importante a colaboración cos centros escolares. Este vídeo que recollía a anterior edición, a quinta, había unha acción moi especial que era nesta mesma praza, con un grupo de batucada de Son do Lilá, no que se implicou alumnado dun instituto. Este centro participou desta acción os seus rapaces e rapazas, a mocidade que non somente é o futuro, senón que tamén é o presente, formou parte desa semente. Ese é o motor que move Violencia Cero. Facer partícipe a toda a cidadanía, especialmente esas novas xeracións que son a esperanza contra a violencia machista. Hoxe quero dar as gracias especialmente a Laura Villaverde, que nos nos trouxe aquí unha peza específica de nova produción, Panos en Vinagre, que sei que nos vai a facer reflexionar, que nos vai a remover, e iso é o máis importante, para facernos sentir e reflexionar as propias artistas para traballar esta temática tan sensible, tan complexa, teñen que sentir. Por lo tanto, teño que darlle as grazas a Laura Villaverde por formar parte deste programa. E antes de dar paso á presidenta da Diputación, me gustaría tamén convidarvos a que ocupedes eses puntiños mourados que hai no chan, porque teñen algún pequeno elemento que vai a formar parte desta peza. Por lo tanto, vos convido a que ocupedes tamén eses puntiños de que tomades posición contra as violencias machistas. Moitísimas gracias. Bo día a todas e a todos. Esta mañán desperteime coa radio, como fago todos os días, e unha vez máis tiven que escoitar que unha muller de 50 anos morreu nun hospital en Tarragona a consecuencia das queimaduras que lle provocou a súa parella este luns 26 de abril. 8 mulleres asasinadas que vai do ano. O ano pasado 45 mulleres asasinadas. En 1083, dende o ano 2003 que hai estadísticas. De verdade, isto nos deixa frías e fríos. Non nos indigna. 8 mulleres asasinadas. Estamos en abril. 2 mulleres cada mes. 45 ano pasado. 60 o anterior, 60 o anterior, 60 o anterior. 1083, dende o 2003. Son cifras intolerables, intolerables. E esa violencia que acaba con asasinatos comeza moito antes. Comeza cando a unha nena na pubertade, na adolescencia, o seu mozo lle controla o móvil, lle controla o WhatsApp, ou ten unha aplicación que a persigue e sabe onde está en cada momento. Ou cando lle di que deixe de ver as súas amigas, que solamente este con él. Esa violencia comeza cando as mozas, as nenas, as mulleres, vamos polas rúas e temos que soportar que nos digan verdadeiras barbaridades, que algún se atreve a pensar que son piropos, e son verdadeiras barbaridades. Ou cando, sendo as máis formadas da sociedade, somos as 54% das tituladas universitarias, pois non somos capaces de acadar a mesma posición en todos os eidos. Por exemplo, máis da metade das persoas que aproban unha oposición para ser suíza son mulleres, bastante máis da metade. Agora, eso sí, no Tribunal Supremo hai unha, no Tribunal Constitucional hai unha, infrarrepresentadas na Audiencia Nacional, provincial. Somos cerca do 65%
As mulleres as que acabamos aos estudios universitarios para ser periodistas de comunicación, eso sí, os medios de comunicación soamente o dirixen mulleres o 20%, 64% de titulacións e de mellores currículums, pero logo só diriximos o 20%. Pero bueno, se vamos aos estudios de economía e de empresariais, tamén as mulleres somos a maioría, pero nas grandes empresas non chegamos ao 25% de quen as dirixe. Golpes, maltratos, descalificacións, invisibilización. Nos libros de texto casi non están as mulleres investigadoras e científicas. E claro, por poñer un exemplo, a gran actriz Hedy Lamarck foi unha das mulleres que puso en marcha as grandes inventos que hoxe fan que teñamos, por exemplo, wifi e tantos inventos. As persoas científicas que están detrás de todas as vacunas que están saindo son mulleres, pero nos libros de texto non están, nin as nomeamos continuamente. Moitas violencias, moitas invisibilizacións, moitas discriminacións, e temos que loitar contra elas. E hoxe, Laura Villaverde vai amosar algo que seguramente todas nós na nosa vida o vimos algunha vez. Como mulleres curaban a outras mulleres os moratóns dos golpes e con que o facían. E nos fará reflexionar, e nos fará decir que nós somos herdeiras de todas esas mulleres que sufriron tanto, tanto, que non é xusto, que é intolerable, que a sociedade toda ten que poñerse en frente, mulleres e homes, homes e mulleres, xuntas e xuntos, loitando para que non sufra máis a metade do mundo. As mulleres somos o 52% da poboación, para que non teñan que sufrir máis, para que poidamos ser plenamente iguais e poidamos vivir en sociedades mellores, naceu Mulleres en Acción, Violencia Cero. E a través da cultura de 25 mulleres cada ano que nos traen a súa creatividade para denunciar esas situacións intolerables de violencia que sufrimos. Así que hoxe, un día máis aquí, nesta fermosa Alameda de Redondela, onde ademais temos esos hermosos cartéis, Anos das mulleres da illa de San Simón, que tanto fixeron en contra do sufrimento que se provocaba naquella illa tamén, en un concello, querida, digna, querida alcaldesa, comprometido coa igualdade, un goberno, o goberno de Redondela, que sabe que a administración non é decente se non traballa pola mitade do mundo, que somos nós, as mulleres. Vos pido a todas e a todos que nos comprometamos, que sexamos fortes fronte á injusticia, á desigualdade, ás violencias que sufren as nosas, as vosas fillas, as nosas, as vosas noivas, mulleres, nais, aboas e amigas. Non o podemos consentir. Así que un berro alto. Mulleres en Acción, Violencia Cero. E tamén, e oxalá, homes en Acción, Violencia Cero. Grazas. Bueno, moi bons días. Como ben dixo a presidenta, primeiro dar as grazas a presidenta da Diputación, a Diputación de Pontevedra, a diputada, a Paula, a todos os que estades hoxe aquí en Redondela, porque de verdad estamos agradecidos e agradecidas, como sempre, que contedes con Redondela.
O explicaba moi ben a presidenta, eu, aparte, un orgullo, como sempre, que estén aquí, porque eu, como sabedes, fun diputada provincial e agora, botando a vista atrás, pois lembraba pois que este programa, este Violencia Cero, comezou no 2015, xa son 6 anos. E como ben decía a presidenta tamén, que as institucións temos esa débeda e en este caso, ese compromiso de ter que dar ese exemplo. Non? A Diputación de Pontevedra o fixo dende o primeiro día, dende o primeiro momento que entrou na Diputación, e eu, en ese legado, dende que entrei aquí no Concello de Redondela como alcaldesa, así estou facendo tamén. Son os 365 días do ano, como ben decían tamén, esa exposición que temos aquí na Alameda e a que temos de conquistadoras en este momento en Chapela, que se tamén anuncio que para este fin de semana xa vai a parroquia de Cesantes, o que queremos é iso, é que todo ano, durante todo o ano, visibilicemos as mulleres, visibilicemos a violencia, que paremos, que afreemos, que cada un e cada unha de nós temos, en este caso, que facelo, e que cada un, se o facemos e sumamos e cada unha, pois pararemos, como ben decíamos, para que este programa pois teña que, oxalá, parar, porque de verdad rematou a violencia. Un dato, o falaba con darlle tamén grazas en este caso a Laura Villaverde, que de Tui, por certo, que é pretiño nosa, é so venciña, outra das finalidades deste programa, non? Que é fomentar e, en este caso, empoderar a muller na cultura. E máis agora, coa pandemia que estamos a sufrir, non? Máis que nunca, hai que seguir poñendo, en este caso, dándolle visibilidade á muller e, sobre todo, na cultura, como se está facendo. Así que, Laura, moitas grazas. A acción que trae hoxe Laura, yo comentaba ela ao principio, cando chegou, me fixo lembrar pois a miña bisavoa tamén. Ela, bueno, non vou a contar moito porque senón saco moito tal, pero ela vai a falar pois da súa bisavoa Xenerosa. Eu teño a miña bisavoa que se chama como a min, que sempre a nomeo, pois por circunstancias sempre está na miña memoria, que se chama Digna como a min, aínda que non a coñecín, a miña avoa e a miña nai sempre me contaban as mesmas historias, non? E que de aquela, como moitas mulleres pois que sufrían e padecían esa violencia machista en silencio e tiñan que por cima ocultala. A miña bisaboa sempre contaba a historia de un día fatídico que aínda que vivían pretiño, teña dúas fillas, unha das fillas vivía en Chapela, e lle chegaron as noticias de que o marido da súa filla pois chegaba a casa borracho, como moitas veces. En unha desas días que chegou así, pois empezou a golpear en ela e aínda por riba diso prendeulle lume a casa. Ese disgusto que levou ese día a miña bisaboa se volveu loca, trasmañou a Chapela, anda hai unha distancia considerable, non é como agora, e sempre conta a mesma historia, o de poder socorrer a súa filla, en este caso, e poder tal, que así foi, que non sucedeu nada, tiña 3 fillos tamén, e non sucedeu nada, pero fixarevos, estou falando de fai moitísimos anos, estou falando de fai 60, 70 anos, e por desgracia, seguimos padecendo o mesmo, seguimos padecendo que hai homes que siguen prendendo que lume as súas casas coas mulleres e fillos dentro. E pasaron 60 anos. Entón, ten que rematarse, ten que rematar. Por iso, hoxe, Laura, de verdad, cando vin isto, me lembrou o que miña bisaboa contaba e que de verdad agardo que isto remate, que esa historia quede como unha historia, pero que de verdad que na actualidade o rematemos e o paralicemos. Así que moitísimas grazas, os deso en este caso coa acción de Laura e parabéns á Diputación e a todos os veciños e veciñas de Redondela, que sei que sempre estades aí e que poñedes ese gran de area. Moitas grazas.
Entón, el primeiro rascaba e despois dicíalle bote panos de vinagre para que saliran os moratóns. Para que sala para fora. Miña abuela que o xenro lle dixera que lle botara panos de vinagre á filla. Como un xenro lle pode dicir á sogra. Primeiro dache unha tunda e logo dime que lle bote panos de vinagre. Recordo que levabas un golpe, unha mazadura, e botaban un pano de vinagre aí para que salira para fora, para que non collera no hueso. Sí, para que lle marcharan antes e que non a miraran mazada. Non sei se era verdad ou se eran os remedios que usaban antes. Lobo con piel de cordero, oíalo falar, unha cousa, sempre con boa risa, sempre tal, sempre con chistes, sempre con... Non aparentaba, como viña borracho, que bebía. Miña abuela contaba iso na casa, e meu pai era irmán, e dicía ele, eu mentes ela a mí non me diga nada, eu non podo ir a meterme na casa desa familia, porque ten fillos xa grandes, tal. E aparte, ele engañábate, e oíalos falar e dicías, increíble que el faja isto, non sei. E, bueno, daquela época, a mitad das mulleres levaban caña, Unha cousa é o machismo e outra cousa é os malos tratos, xa. Moitas, por aquí, moitos levaban. Meu pai nese aspecto era machista, pero nunca lle puxo diante nosa, polo menos nunca lle puxo a man a miña nai. Miña abuela era parteira, e, bueno, eu a moitos sitios fun con ela. Traballaba no campo, ela buscaba esa vida, que criou 8 fillos... E o marido non traballaba, e ela dicíalle, a ver, José, non podemos ter máis fillos, que non temos para darlle de comer. E el dicíalle, Dios que os dá a de mantelos, pero quen tiña que traballar era eu, dicía ela, pero quen tiña que traballar era eu. E o xornal, ela era unha brava destas. Era unha muller destas luchadoras, destas... Comer un anaco de pan e unhas uvas de fresa, era a merenda que vi. Comía un cacho de queso ou unha onza de chocolate do duro, con pan nada máis, e por riba, bum, unha cunca de viño. Solo vivía unha vez, ao acabar todo. Toda seguida, non estaba, comía e vivía, non. Tamén comía un pouco, porque non había... É como todo, todos falamos moito, mentre non nos miramos no caso, non? Despois cada un... Que culpa dela, que me provocou, que tal, que bebín, que foi sin querer, que... Son temas moi delicados. Eu se mo preguntas, podo che dicir, mándolle unha centella á cabeza. Pero non sabes, ao mellor, nese momento, as amenazas. El tiña que ter moi amenazada, porque non só estaba ela, os fillos eran mociños, algúns... Non se explica. É moi fácil falar. Era unha época onde os malos tratos ás mulleres... Agora mátanas. Pero antes, porque te denuncian, entonces mátanas. Pero antes tiñas que arreglar ti na casa. Nin estaba permitida a separación, nin o divorcio, nin había medios. Hai que mirarse no sitio. Ti nese momento non sabes que facer, non vas a reaccionar. Cos moratóns xo denuncias, pero daquela non podías denunciar, non tiñas quente, non había apoio de nadie. Cantas aguantarán, cantas, que fora, ou como dicía a miña sogra, se algún home vos pega, meterlle veneno na comida, pero díxonolo ás fillas e máis ás noras. Pero claro, despois tocoulle na piel, na casa, e o veneno na comida non se lle botou. Non había panos de vinagre, pero había... Se ela non di, ou denuncia, ou fai, ou dalle unha tunda, ou mato, ou colle unha centella mándolle á cabeza, ten que haber respeto. Nunha parexa ten que haber respeto, a muller hai que respetala. Que non entendía esa frase que non... Ai, se viñera un coche eu matara. E eu dicía, esta muller está loca, como di iso. Pero claro, despois enténdelo, co tempo, entendes... que si ti eres unha nai e teis un desgraciado dun xenro que maza na filla, que non lle dá un duro, que a maltrata, dices, home, polo menos morreu, aínda por riba cobrou, que tiña unha rabaña de fillos e había que darlle comer aos fillos,
A miña bisavoa xenerosa pasou media vida a súa filla para axudar a sandar os moretóns que lle facía o seu home en cada malleira. Na miña casa a expresión ponlle panos de vinagre forma parte do ben inmaterial familiar, tan ou máis valioso que calquera monte de carballos que che deixan de herdanza nun outeiro soleado. É raro que un ben inmaterial tan venerado nacese de algo tremendamente tráxico e violento. Sempre que cheiro vinagre, inconscientemente veme unha imaxe chea de cariño, dun pano enchoupado en vinagre sobre un corpo feminino, e uns ollos maternos que conteñen impotencia e ira. Hoxe, xenerosa podería estar observando dende lonxe, mentres toma a súa cunca de viño, como a súa acción irradiou ata chegar á súa terceira xeración. De seguro que a túa familia tamén che deixou un ben inmaterial parecido ao meu. Que tes pensado facer con el? Muchas gracias.